Pasa un minuto das 10 menos cuarto vai dar comezo un programa moi picante esta noite. Eu por si acaso xa tomei o omeprazol, imagínate o que pode pasar. Porque hoxe volven os escenarios Semen Up. Lo estás haciendo muy bien, Lo estás haciendo muy bien, muy bien, muy bien. Alberto Comesaña e Semen Up, que foron os creadores do porno pop de Vigo. Que a min me tedes que explicar que é eso do porno pop, porque eu na miña vida os coitara, A mí tamén tes que me explicar que é o de porno pop, porque eu xa non me recordo de nada de eso. Mira, o porno pop era unha tontería que inventei eu de chegar a pornografía ao pobo. Imagínate que... IH de la Boa daquela, ano 85. Pois volven hoxe os escenarios Semen Up. Non Moitas te digo grazas. máis, Semen Up. Gracias, Luar. Eso de chegar a pornografía. Exactamente. Bueno, decíamos entón, querida Sabela, ¿qué pasó? ¿Qué pasó? É que xa anda por aí. Corten, por amor de Dios. Yo veña ¿Qué? por aquí. Por amor de Dios, Atolondrado. corten a mí la ¿Qué? guardia, home, por favor. foi? Por favor, pero que che parece? Pero como pode ser isto que estades falando aquí destas cousas a estas horas? Por favor. Pero que hora é? Vamos a ver, as 10 menos 10 menos 10. 10 menos 10. E Claro. que dixemos, non? Como é que semen up e cousas desas? Como? Que dixeches? É un grupo moi coñecido aquí. Semen en Up. Galicia. No, qué buenos son los hermanos jesuitas, qué buenos son que nos llevan de excursión. Foron os creadores do porno show. De verdad, porno Pop, Pero porno... ¿qué está pasando aquí hoy? A ver, Bueno, pero vamos a como ver. queres que presentemos a Semen Up sin De decir verdad, Semen qué Up? alegría cuando me dijeron vamos a la casa del Señor. Bueno, vamos a ver. A ver, Isabel, eu creo que estás facendo de algo moi pequeno unha cousa moi grande. Outra vez a falar de sexo, de verdad. Pero como pode ser ás 10 da noite e estades aquí a decir palabras como porno e semen? Pero, por favor, pero dende cando sodes cantantes de trap? Así Queremos non se falar pode, con Alberto Comesaña, De verdad. Semen Up, Que do maneira porno de pop. querer Que falar de sexo a estas vámonos alturas. ver de novo aquí no escenario, No, pois, escoita. que é unha alegría. No, alegría ningunha, acabouse xa. Acabouse xa. A partir deste momento e ata que entremos no horario de adultos, eu sinto por ti, Alberto, pero Alberto queda censurado a partir da hora. Ay, mira, está codificado. Está Está codificado. Bueno, censurado, chámalle como queiras. Había unha televisión daquela entón, Canal Plus, era que cando salían as Era películas codificado, pornográficas, como un momento en España que E non aparece. se vale o de apretar Entón, así os ollos a ver si se non mirades algo, pagabas, poñían rayas na casa. Xa están E aquí. a xente acercaba así a vista e decía que se veía, que Non se se veía. pode, non se pode apretar os ollos. Bueno, Alberto, estás aí, ¿no? Non te podo, non te Estou movas. aquí, estou. Bueno, pois Sentímolo, tranquilo Alberto. que despois volveremos e escoitaremos a Semen Up esta noite. Bueno, querida Sabela, Tidillo por máis favor. veces, tidillo máis veces. Que siga Abran pasando, paso, abran Bueno, paso. viva amor, viva Abran amor. paso, por favor. Onde vai? Abran paso, a modiño. Ahí está, pónteme así de frente un pouquiño. Ahí está. Pregúntalle ti que Ahí non está. podo con esta señora, con Perfecto. Sabela. Porque, Pero que ves aquí con Cáspero que Veño, por favor, non ten gracia, Aitana. Non ten gracia, de verdad. Veño a falar dun tema moi serio, vale, como é o Black Friday. Un tema silenciado totalmente polos medios de comunicación, verdad? Non se fala en ningún sitio. Veño a falarvos diso porque non sei se sabedes que 9 de cada 10 galegos compraron algo hoxe no Black Friday. 9 de cada 10. 9 de cada 10 eu estou galegos. dentro dos 9. E eu quero che traer unha cousa impresionante hoxe, Galloso, traeche unha exclusiva mundial hoxe no Luar. Ele, Algo que non se fixo en ningún programa da televisión de Galicia. que me dis? Dirás ti, que levar a Bertín Osborne a unha manifestación feminista? No. Mellor. Trúxenche a única persoa galega que non comprou hoxe nada no Black Friday. Exclusiva mundial, amigo. A única persoa de Galicia. A única. Vouche a descubrir. Por favor, gustaríanos coñecela, claro. Vouche a claro. descubrir. Aí está. Qué grande. Pónteme así. Un aplauso, Pónteme ¿no? así. Para esta señora, Así. que foi a única que non comprou no Black Pero Friday. Galloso. Ben. Bueno, non sei, non quere descubrir a identidade, como Non quere estar anónimamente por medo ás represalias, lóxico. Entón, imoslle chamar Xosé Luis, vale, Amparito, para que non che coñezan así as veciñas en Cospeito. Hola, Xosé Luis, boa noite. Xosé Luis. Boas noites. Xosé Luis é unha especie moi rara, é unha especie que se chama
Aforrator galakibus. Aforrator Galactus. Galakibus. Efectivamente. Ademais, pertence a unha variedade concreta que é a variedade virxe do puño, que é moi difícil atopala fora de Cataluña, Moi difícil. Hai xente de Cataluña esta noite aquí, Aforrator... Xa non sei o que che dixen. Galecus. Eu tampouco. Aforrator galicibus, algo Bueno, así está era. ben. Sí, Xa. non me acordo. Sabes Bueno. onde atopei a Xosé Luis? Non sei onde atopache a Xosé Luis. Nunha cova. Unha cova... Nunha cova, non te pero rías, Xosé Luis, que estabas ali na cova cando te atopei. Subterránea, metida. Subterráneamente na cova, efectivamente. Estaba desconectado do mundo, desconectado de internet, do teléfono, de todas as cousas. Ademais, fala nun idioma que non se sabe ben o que di. Como era eso que me dixeches antes, Xosé Luis? Di. O que máis aforra é o que non gasta. Estou pacha a cabeza. O que máis aforra é que non... Estou E pacha a cabeza. que traducción pode ter? Porque isto é complicado, non? Non sabemos aínda, non sabemos. Mira que guapo está, parece a Virxe do Carmen. É que a palabra- Está guapísimo. Bueno, pois nada, pois estamos sí. traballando na traducción. Cando saibamos o que quería decir, conectamos con vosotros. Pois moitas gracias por esta Veña, exclusiva mundial. vamos, nada. A única persoa que non Vamos, Xosé Luis, consumiu volvemos por aquí. hoxe no Black Friday. Pois parabéns, que fan falta. Bueno, pois Estás haciendo mañá muy celébrase unha gala e é importante que colaboremos con eles. Fundación Andrea. Hola! Hola! Que tal? Vaya noite que levamos contigo. Gustache? Moito. Que truxen polo Black Friday. Si, o Black Friday foi o barato e paso que pasa. Pero non funciona. Xa me están a comer o pelo, eu só lo deixo aí. Bueno, a todo isto, que vamos a empezar recantos. Xa sei, micrófono profesional. Ah, para eles. Poñía, efectivamente. Bueno, pois estupendamente. Mira, Claro. temos que ir de novo ao Obradoiro de Penelas. Mima. E logo de que pasemos polo Obradoiro de Penelas, Sí. empezaremos recantos. Sí, e digo eu. Temos os satélites polo medio, pero bueno. Xa que está aquí Alejandra Pais, a voz dos